encargábame de quedar aquí, e iba o meu home, e iba as protestas co trator, e eu quedaba muxindo, cando tiramos co leite tirámolo, e cando non, pois, seguía ca explotación. Hombre, estou eu sola, porque queres que non, somos os dous. Se estamos os dous, muximos os dous, muxo eu e muxo o meu home. Se estou eu sola, teño que muxir eu sola. Teño que darlle de comer aos animales, e eu non teño só a cuadra, que tamén teño a casa. Entón, teño que, agora non teño vellos, pero, porque me morreron, pero tuve 3 persoas maiores, que meus sogros e meu pai, que tuveron encamados, e daban que facer, estabas nun lado e no outro, e andabas agobiada. E se está el, na casa non axuda nada, pero na cuadra axuda. Entón, estás un pouquiño máis libre. Eu hoxe, se non teño que muxir, pois muxe el. Pero normalmente, se estamos os dous, pois muximos os dous. Lógicamente, máis liviano é.